Moi boas tardes, señoras e señores. Hoxe traemos aquí ao Xornal da Estrada a L de Lewis, quen acaba de sacar 13 cancións e aínda ten máis cancións na recámara, así que imos coñecelo. Suelta la base que voy a aprender todas las babies y calles de España. Hola, me presento, me llamo Carlos. Baby, ya es tarde, ey. Solo pienso en ti, tengo un problema. Es que seas tú mi loca. Tu labio que ves en mi boca. Pois xa estamos aquí con L de Lewis, benvido ao Xornal da Estrada. Moitas gracias. Imos comezar falando de quen eres. Preséntate aquí para a nosa audiencia. Vale, pois eu son L de Lewis, un artista estradense, o que engloba pois música comercial, tanto reggaetón como trap. Como dixen, son estradense, miña nai é de Nigoi, meu pai é de Forcarei, e nada, empecé con isto da música fai 6 anos e seguimos para diante. Dis que comezaches hai 6 anos coa música, como foron eses inicios? Pois os inicios foron que eu, en cuarentena, eu empecé a subir pois, vídeos cantando a Instagram, con covers de outras cancións de outros artistas, cousa que veu meu primo polas redes, meu primo xa tiña ganas de pois, facer cousas coa música, empezar neste mundillo, e propúxome pois, empezar a facer un dúo e empezar a sacar cancións xuntos. Alfa y Lewis, pois, a verdade é que aquí na estrada e pola zona pois, funcionou increíblemente ben, tuvemos un apoio espectacular. Que pasa? Esa relación cos anos pois, foise desgastando e pois, decidimos apartar os nosos camiños. Ele agora está facendo música por separado e eu música por separado. Entonces, entendo que eso foi o que te lanzou a lanzar esta carreira en solitario. Sí, a verdade é que, pois, eu que sei, como víamos que nos íbamos desgastando, non como relación de primos, pero sí no ámbito musical, pois decidimos, como dixen, pois, separar os camiños. E eso, a verdade é que eu tiña ganas de seguir coa música, de mostrar á xente o que son capaz de facer, sempre tuve un apoio da miña familia, dixeronme que non o deixara, que seguira para adiante, e a verdade é que o apoio dunha familia pois dá moita forza e así foi. Vais de sacar 13 cancións no último ano. En que te inspiraches para elas? Pois mira, eu son un chaval pois que con Alfa y Lewis ao final tiñamos que facer música adaptada ás dúas persoas, tanto a meu primo como a min. Pois ao empezar a miña carreira en solitario, pois sí que me axudou moito a encontrar un estilo propio, a facer música que a min me gustara de verdade. E a miña música pois engloba pois máis a sentimentos hacia mulleres, situacións que me pasaron na vida, entonces nunca me vin tan reflexado na música como ata agora, non? Que fago música propia e me centro no meu estilo de todo. Unha das cousas que sempre escutamos nesas cancións é música con terapia. Por que? Sí. Pois, como che dixen, eu englobo a miña música pois a sentimento hacia mulleres, non? Entonces, as 5 primeiras cancións que saquei en solitario foron sesións con un psicólogo que representaba que eu estaba pois tocando fondo, de que tiña problemas ca bebida, estaba pois a verdade é que moi rayado por unha muller, entonces esas 5 sesións pois son música máis tristona, máis que chega ao corazón, sabes? Entonces pois como eu quixen reflejar de que estaba pois nese ámbito de tocar fondo, de que estaba mal mentalmente, entonces por aí ven o lema, non, de terapia, música con terapia, porque non só quería que a música me chegara a min, senón que chegara a xente e que non fose só terapia para min, senón a máis persoas, sabes? E percibes que está chegando a xente? Pois sí, a verdade é que esas 5 sesións que fixen pois simulando que iba un psicólogo, a verdade é que a xente gustoulle. Que pasa? Despois, as cancións que viñan seguintes a esas sesións eran non cancións tan tristonas, senón máis movidas, sabes? Entonces, como que non me pegaba moito o rollo psicólogo e que estaba mal mentalmente con esas cancións movidas que viñan pois próximamente. Entonces, pois, decidín acabar esas 5 sesións, sabes? Dalas por finalizadas e empezar con música máis alegre, máis movidita, máis bailable. E que imos ver no futuro? Pois mira, a verdade é que
este ano non puido arrancar mellor, pois estamos salindo entrevistas como esta contigo. Fai un par de semanas tuve o meu primer concierto en 6 anos na música, o sea, moi importante para min. En Laracha, Coruña, tuve un concierto, que por certo a xente gustoulle moito. Temos próximas fechas neste ano, por exemplo, como na Festa da Estrada, teño aí unha fecha xa acordada, e a verdade é que non o dixen publicamente, isto é unha, como lle dirías ti? Unha exclusiva. Unha exclusiva. Pois sí, estou dando unha exclusiva de que nas Festas da Estrada pois a xente poderá me ver no meu pueblo cantar. E de cara a máis futuro aínda, pois a miña idea é pois plantarme no panorama da industria nacional en España, e por que non soñar a internacional, non? Por que non cruzar o charco, pois que me escoite xente de Latinoamérica, de todo eso. Algún premio á vista? Ou polo menos que tiñes a diana posta nel? Algún premio? A ver, eu creo que todo o premio dun artista que todo soña con el, como un futbolista ao Balón de Ouro, pois son os Grammys, non? Ahora, un premio así a corta distancia, pois os premios que dan de los 40 ou cousas así, sabes? Cousas máis visibles a corto prazo. Pero xa che digo, os premios non é algo no que me coma a cabeza día a día, senón, xa che digo, eu creo que o máis importante que a música é chegar á xente, que a xente se sinta pois reflejada na túa música, e os premios, si Dios quere, pois xa chegarán co traballo e co esforzo. Non é algo que me quite o sono os premios, a verdade. Donde podemos atopar as túas cancións? As miñas cancións están subidas a todas as plataformas digitales, tanto YouTube, como Spotify, como Apple Music, como TikTok, como Amazon, como en todos lados. O sea, se me poño non paro. Están en todos lados disponibles, sí. Bueno, antes mencionaches o concerto na Laracha. Como valoras esa experiencia? Pois a verdade é que con moito nerviosismo, sobre todo sempre a cabeza pois che xoga malas pasadas nesas situacións, dicindo de que, si falla algo do sonido, si a xente de verdade pois non lle está chegando as cancións como eu quero, sempre se che pasan cousas pola cabeza, pero xa che digo, foi subirme ao escenario, cantar unha, dúas cancións, e xa todo saleu rodado, xa me creí unha película, por así decirlo, e a verdade é que nese concerto me din conta de que quero vivir de isto, e non pararei hasta conseguilo, a verdade. Nos teus videoclips tamén vimos moitas referencias de sitios da estrada. Sí, bueno, a verdade é que eu a estrada lle teño moitísimo cariño, é un lugar que me parece moi especial e seguirá sendo así toda a vida. Xa che digo, antes de pois, darme a conocer no panorama nacional, obviamente quero consolidarme aquí na estrada como artista, que toda a xente me conozca. Xa che digo que o concerto que teño aquí nas Festas da Estrada, que toda a xente se anime a vir, que ao final moi poucos artistas hai pola zona, e a verdade é que para min sería un orgullo que un artista da estrada pois queira representar a estrada tanto aquí como si vai a Coruña, como si vai a Logroño, como si vai a todos lados, sabes? Para min é algo moi especial representar a estrada. Pois moitas grazas por atendernos. Nós rematamos por aquí hoxe. Tamén moitas grazas a vostedes por ver este vídeo e vémonos.